Bueno, eu creo que a pregunta está perfectamente expresada por escrito. Nós simplemente queremos clarificar unha par de aspectos. A primeira é a dúbida que temos no conxunto de veciños do contorno de Vila García sobre a realidade deste proxecto, non? Daída conta de que este se presenta en época preelectoral, se fai un acto puramente propagandístico do que non se dá conta sobre que proxecto concreto se vai a realizar, se é que existe ou non existe. Ademais, hai unha contradición entre as 255.000 euros que se plantexan en dúas anualidades e o montante global do proxecto de remodelación da praza, que pode chegar a 900.000 euros, en todo caso, 750.000 como mínimo. E, polo tanto, a pregunta é, existe unha partida orzamentaria concreta que estexa comprometida, e me pode dar referencia a esa partida orzamentaria ou de modificación de crédito desa partida orzamentaria para o compromiso desta primeira anualidade de 2015, como vai a ser a execución da anualidade de 2016, e, en todo caso, si a Xunta de Galicia coñece ou determina que sexa o Concello de Vilagarcía quen realice o proxecto de execución. Por varias cuestións. Non é só cuestión de gastar diñeiro na Praza de Bastos de Vila García, sinón de que tipo de Praza de Bastos se quere. Para nós é fundamental destacar que a Praza de Bastos de Vila García é un elemento fundamental da nosa economía e da nosa personalidade como cidade. É máis, un dos elementos que pode darlle valor engadido ao noso turismo, ao noso comercio de proximidade e a un modelo social que se compromete co comercio precisamente de proximidade, de produtos que se producen incluso na horta do Salnés e tamén na Ría da Arousa, e que, polo tanto, é un elemento singular que non podemos perder en ningún caso. E nese contexto hai dúas cuestións que son fundamentais. A Praza de Abastos ten unha parte de mercado do peixe, non? Pero tamén ten unha parte de mercado da verdura, que está nun anexo que, evidentemente, ten moitas dificultades estruturais e ten algunha dificultade, pero que para nos conservar a Praza da Verdura como tal, coas modificacións que sean necesarios, nos consideramos que un atractivo a maiores que pode ampliar a oferta desta praza. Por tanto, si se coñece o proxecto ou o borrador dese proxecto, que ten acontecido nese borrador de proxecto respecto da Praza da Verdura, e unha cuestión fundamental que é o reclamo fundamental dos usuarios da Praza de Abastos, que ten que ver coa necesidade de aparcamentos na contorna, non? Evidentemente, necesitamos espacios suficientes para que os clientes da Praza de Abastos teñan unha cercanía para aparcar e desplazarse e, polo tanto, incrementar o atractivo. Coñecemos, ademais, que existen espacios suficientes para ubicar estes aparcamentos no contorno, tanto porque existen terreos, propiedades de administración, tanto autonómica como estatal, que poderían ser negociados para a súa utilización, e incluso, sobre todo, a utilización dunha parte moi importante que ten que ver co Porto de Vilagarcía, que xa non é utilizado como espacio portuario, ademais, a maior parte dese espazo agora mesmo non ten ningún uso portuario, sino todo o contrario. Está a escola de vela, está colocado o parque de bombeiros, está colocado de forma para nós altamente singular, por non decir outra cousa, un ximnasio con pistas de pádel, por tanto, xa non ten utilidade portuaria e sería bon darlle a eso outro uso. Por tanto, nós queremos que si vostedes se pode comprometer aquí a que este convenio se vai a realizar, por menos en canto a súa orzamento económico para esta anualidade e a anualidade seguinte, si vostedes teñen coñecemento de que proxecto concreto se vai a realizar, porque os propios usuarios non o saben, a pesar de que o xa exalcalde do meu concello pois foi ali a subirse o pálpito das peixeiras, incluso de forma expresa subirse a donde se vende o peixe, para explicar, perdón, en función, sí, é verdade, alcalde en función hasta o sábado, é verdade, perdón, é certo, o sentimos moito, pero sí, alcalde en función hasta dentro de uns días. Pois, salvo esa actuación expresa de utilizar o púlpito da Praza de Abastos para explicar un proxecto que descoñecían os usuarios, por eso nos queremos coñecelo. Non me podo evitar a recoñecer que a subida aos púlpitos non foi boa para ninguén, tampouco o mitin que deron na igrexa de Bami o señor Louzán e o exalcalde ou alcalde de Funcións, e se resultou moi ben a ningún dos dous. E, por tanto, a pregunta para nós é absolutamente concreta. Compromiso de execución deste diñeiro, coñecemento por parte da Xunta de si ese compromiso ten algún compromiso máis de que tipo de execución se vai a facer e, sobre todo, en que momento vai a dispor o Concello de Vilagarcía destas anualidades.